El Partido Socialista de Ponteareas acaba de dar a conocer las principales actuaciones que llevará a cabo el partido en materia de educación si el 22 de mayo así lo deciden los ciudadanos. El candidato Francisco Candeira, acompañado de María Jesús Garrote, encargada del área de educación, se mostraron en esta rueda de prensa muy ilusionados con los proyectos que prevén en este campo. Queremos fundamentar o noso programa electoral en dúas cuestións fundamentais. En primeiro lugar, o compromiso para garantir unha educación de calidade e, en segundo lugar, o compromiso para que nesta educación de calidade participen todos os colectivos implicados nel, é dicir, que haxa pluralismo. Para min é moi ilusionante este novo proxecto que vamos a realizar e este futuro goberno no que temos moitísima responsabilidade e, ademais, temos moitísima ilusión por poder chegar a levar a cabo todas estas iniciativas. En primer lugar, el candidato socialista destacó la necesidad de actuar en la educación, conciliando la vida laboral y familiar de los padres. Así, los comedores escolares o el Plan Madruga son dos ideas básicas para este fin. Nos pretendemos aumentar a oferta en horarios no lectivos para que se poda acoller as persoas que necesitan deixar os seus fillos antes de que inicien as clases. Co Plan Madruga queremos ampliar os horarios destinados a este fin e así tamén como o establecemento de comedores escolares, especialmente no Fermín Bouzabrei, coa finalidade de que as nais, os pais, podan conciliar a vida laboral, a vida persoal e a vida familiar. El Partido Socialista además ve de primera necesidad la creación de un centro educativo de primaria y otro de infantil para solucionar los problemas de masificación existentes en Ponteareas. A masificación que hoxe en día experimenta as aulas dos centros educativos requiren de que se adopte, desde o punto de vista do poder político da Xunta de Galicia, esta decisión e nós incidiremos para que así se faga. Queremos tamén promover un novo centro de infantil e unhas aulas de infantil de 0 a 3 anos para que haxa unha educación nos primeiros anos en mellores condicións. Como medida esencial en estos tiempos de crisis, consideran de vital importancia que todos los niños dispongan del material escolar necesario, haciendo hincapié en aquellas familias con una situación económica peor. Non queremos, debaixo ningún concepto, e non oímos permitir que ningún neño teña unha carencia de material escolar por razóns de carácter económico. Aí incidiremos con especial importancia porque nos consideramos a base do ideario socialista que é a solidariedade entre toda a xente máis poderosa e máis necesitada. En resumen, el Partido Socialista pone especial atención a la educación en Ponteareas. Todas estas medidas do noso programa de educación que queremos presentar aos cidadáns para que saiban exactamente que é o que desde o goberno municipal, o Grupo Socialista, o Goberno Socialista vai propoñer e vai levar adiante, queremos remarcar que a nosa finalidade é que haxa unha escola, unha familia e un consello escolar que sexan partícipes de todas as actividades que realicemos no ámbito educativo e queremos conseguir con toda esta contribución colectiva e con todas estas medidas unha educación de calidade que conte coa participación de todos. El PSOE continuará presentando su programa electoral en las distintas áreas de trabajo.